Na segunda metade do século XIX aparece en toda Europa unha corrente artística e musical que reivindica as particularidades de cada país. Este novo xeito de escribir e de compoñer é coñecido como o nacionalismo musical. Na nosa Galicia, a Galaecia do século XIX, esta corrente ten un especial significado. Logo de séculos de silencio, comeza a escribirse en galego. É o rexurdimento da nosa cultura encabezado pola máis grande poetisa, Rosalía de Castro. Da súa última colección de poemas galegos, Follas Novas, publicado en 1880, un dos grandes músicos nacionalistas galegos, Xoán Montes, extraeu o poema Negra Sombra, para, unido a letra coa música dun alalá recollido por Xoán Montes na Cruz do Incio, crear unha das máis fermosas e elementais obras da nosa música, Negra Sombra, que foi presentada por primeira vez a milleiros de kilómetros da bella Galaecia. Unha nova Galicia da diáspora acolleu esta obra mestra no Gran Teatro da Habana aló polo ano 1892.